Bueno, a ver se son capaz de solventar as dúbidas que hai sobre os recibos de salario e as nóminas nos casos en que o traballador cobra a paga extraordinaria no mismo recibo de salarios que a paga ordinaria do mes, fronte ao caso en que o traballador cobra a paga extraordinaria nun recibo de salarios diferente ao recibo de salarios donde cobra a paga ordinaria do mes. Este caso é o que temos aquí. Estas dúas nóminas, esta máis esta, espero que se vexa ben, é a nómina de xuño de un traballador sin incluir a paga extra, porque a este traballador se lle paga a paga extraordinaria nunha nómina aparte. Recibe dous recibos de salario, un coa paga ordinaria, outro únicamente coa paga extraordinaria. Mentres que este caso de aquí son as mesmas retribucións, pero agora entregadas nun único recibo de salarios. Ese recibo de salarios incluímos tanto a paga ordinaria, o salario base, o plus de transporte e o plus de distancia correspondente ao mes de xuño, como a paga extraordinaria de xuño, os 341 euros. Si vos fixades ben, bueno, a ver, como é lóxico e como entendedes ben, ten que dar exactamente igual cobrar dunha maneira ou de outra. Non tería sentido que un traballador que cobra no mismo recibo de salarios a paga extra máis a gratificación extraordinaria cobre unha cantidade diferente que un que o percibe por separado. Sería completamente absurdo. Entón, son a mesma cousa presentada de dúas maneiras distintas. En este caso, aquí incluímos a paga extra no recibo de salarios correspondente ao mes de xuño. Aquí están separadas. Ahora vamos a fixarnos e vemos como este máis este, a ordinaria de xuño máis a extraordinaria de xuño, é igual ao recibo de salarios cando cobramos as dúas cousas xuntas. Salario base de aquí máis salario base de aquí nos dá este salario base. Pagas extras de aquí, nada, máis pagas extras de aquí nos dan estas. O plus de transporte de aquí máis o plus de transporte de aquí nos dá isto. O plus de distancia de aquí máis o plus de distancia de aquí nos dá isto. Total de vengado 1053 máis 341, 1395. As deducións. Total aportacións do traballador á Seguridade Social 81,14 máis 0, 81,14. IRPF 21,07 máis 6, 27,98. Total a deducir 102 máis 6, 109. E líquido a percibir 951 máis 334, 1286,19. Como non pode ser de outra maneira, son exactamente iguales. E a base de cotización coincide tamén. Base de cotización por contingencias comuns 1277 máis 0 igual a 1277. Son exactamente iguales, presentados de distinta maneira. Eu creo que a dificultade ven de que probablemente non acabamos de diferenciar entre isto de aquí, que a paga extraordinaria cando a cobramos, a paga extraordinaria que cobramos, o que cobramos como paga extraordinaria, e a prorrata de pagas extras que metemos aquí abaixo para o cálculo da base de cotización. Temos que acostumarnos a ver como cousas separadas, como cousas que non teñen nada que ver, bueno, algo que ver teñen, pero que son cousas diferentes o que cobramos do que é a base de cotización. Aquí arriba calculamos o que cobramos e aquí abaixo calculamos a base de cotización. A forma de cálculo é diferente nun caso e no outro. Ainda que teñen relación, son cousas distintas. A ver, teño este cuadriño aquí, mirad. Imaginade un traballador que cobra 1.200 euros mensuales. 1.200 euros mensuales e ten dúas pagas extras en xuño, iguales ao salario base, iguales a 1.200 euros. 1.200 euros en xuño, 1.200 euros en decembro. De maneira que en xuño, en realidade cobra 2.400 e en decembro, en realidade cobra 2.400. Vale?
Si en vez de facelo en nóminas separadas, facemos nas mismas nóminas, vale? Aquí temos os 2.400 que cobra en xuño e os 2.400 que cobra en decembro. A diferencia entre este recadro e este é que unimos en xuño a paga ordinaria máis a paga extraordinaria. 2.400. Bueno, vale. Isto é o salario do traballador. Entón, a Seguridade Social nos di que aos traballadores hai que quitarlles unha cantidade. Hai que quitarlles unha cantidade para pagarlle a Seguridade Social e así que teñan dereito a unha serie de prestacións. Entón, a Seguridade Social podería ter dito, bueno, pues, a cantidade que hai que pagar son 100 euros mensuales. Xa está, non hai que calcular bases de cotización nin historias. Todos os traballadores pagan 100 euros mensuales de cotización á Seguridade Social. Bueno, sería estupendísimo e as nosas nóminas serían moito máis fáciles. Pero a Seguridade Social determinou que non se calculase así, que non pagasen todos igual e que calculasen en función das súas retribucións. Vale? Entón, se lle ocurriu á Seguridade Social decir, bueno, pues, vamos a calcular o que vamos a chamar unha base de cotización para cada traballador. E esa base de cotización será a súa retribución. Entón, e despois sobre esa base de cotización aplicaremos unhas porcentaxes para determinar o que cada traballador ten que pagarlle a Seguridade Social. Vale. Ben, así que quedamos en que temos que calcular unha base de cotización en función do que cobra cada traballador. A forma máis fácil tería sido, e paso aquí abaixo, tería sido que a base de cotización fose o que o traballador cobraba cada mes. Esta sería a forma máis fácil. Decir, vale, en xaneiro cobrou 1.200 euros, a súa base de cotización é 1.200. En febreiro cobrou 1.200, a súa base de cotización é 1.200. En marzo 1.200, vale. En xuño cobrou 2.400. Bueno, pois a súa base de cotización en xuño 2.400. E en decembro 2.400, pois 2.400. Isto sería o máis fácil. E tamén nos aforraría un problema. Colleríamos o total de vengado de cada nómina e esa sería a base de cotización do traballador. Pero a Seguridade Social non lle gusta así. E dice, non me gusta isto de que teñamos no mes de xuño unha base de cotización diferente ao mes de xaneiro e ao mes de febreiro e ao mes de marzo, cando están cobrando o mismo. Bueno, cando están cobrando o mismo. Cando o seu salario ordinario normal é o mesmo. Pero claro, en xuño e en decembro, ademais, lle pagan, os traballadores cobran unha paga extraordinaria. Bueno, entón, a Seguridade Social decidiu que lle gustaban máis que as bases de cotización de todos os meses fosen iguais. Así que dixo, bueno, pues, o que me vas a facer é coller o salario anual, todo o que cobras no ano, e o repartes nas 12 mensualidades. En vez de ter unha base de cotización de 1.200, 1.200, 1.200, 2.400 e en total, en todo o ano de 16.800, colles e me divides as túas bases de cotización anuais de todo o ano e o divides entre 12. E entón, a túa base de cotización é para a túa base de cotización vai a ser de 1.400 euros mensuales en vez de 1.200, 1.200, 1.200, 1.200, 1.200, 2.400. As túas bases de cotización van a ser todos os meses iguais. Todos os meses iguais. Bueno, pois isto é o que estamos facendo nós. O que facemos non é primeiro calcular cal sería a base de cotización anual e o dividimos entre 12. Facémoslo de outra maneira, pero que ven sendo o mismo. Collemos e decimos, cal é a base de cotización mensual? Vai a ser o que cobra cada mes, máis as dúas pagas extraordinarias que ten, repartidas
nas 12 mensualidades ordinarias. Non queremos que en xuño a base de cotización sea o doble que no resto dos meses. Non queremos eso. Así, porque collemos a paga extraordinaria de xuño e a sacamos de aí. E a sacamos, fuera. Non vamos a cotizar en xuño pola paga de xuño, senón que o que vamos a facer é cotizar pola paga de xuño durante os 12 meses. Repartimos a paga de xuño nas 12 mensualidades, o que coñecemos na nómina como prorrata de pagas extras. Así que collemos a paga de xuño e a repartimos nas 12 mensualidades e facemos o mismo coa de decembro. De maneira que así nos quedan os 1.400 euros mensuales. Bueno, collemos a remuneración ordinaria de cada mes e a esa remuneración ordinaria lle sumamos a parte proporcional das pagas extraordinarias que vai a cobrar ese traballador. A parte que corresponde a cada mes das pagas extraordinarias. Entón, o que nos ten que quedar claro é que isto é un criterio, como poderían ter establecido outro diferente, para calcular as bases de cotización. Unha cousa é o que cobramos. E aquí dentro están as pagas extras e o salario e tal. E outra cousa é a base de cotización. E nós calculamos a base de cotización desta maneira. Collemos o que cobramos cada mes, o que cobramos no mes, e lle sumamos a parte proporcional das pagas extraordinarias. Entón temos que ter moito cuidado. Eu non podo facer o mismo en xuño. Eu non podo decir, en xuño cobro 2.400 e a isto lle sumo a parte proporcional das pagas extraordinarias de xuño e de decembro. Non, porque senón, a paga de xuño xa estou repartindo nas outras 12 pagas. A paga de xuño, a extra de xuño, estou na repartindo. Estou metendo, a base de cotización sería, vamos a facelo mellor así, a base de cotización sería o que cobramos no mes, máis a parte proporcional da paga de xuño igual a 1.200 máis 1.200 que é a de decembro entre 12. Vale? A base de cotización, polo tanto, vai a ser o que cobramos no mes de xaneiro máis as pagas de xuño e de decembro, repartidas xa nas 12 mensualidades. Que ocorre en xuño? En xuño non podo decir que son 2.400 máis 200. Non, porque os 1.200 da paga extra que están aquí metidos xa son os que estou repartindo aquí. Isto todo, a prorrata de pagas extraordinarias, son os 2.400 euros, 1.200 da paga extra de xuño, 1.200 euros da paga de decembro. En fin, ao final creo que isto se me está liando outra vez. Non sei se terá quedado claro. Espero que sí. Vale? A paga extra, a base de cotización é o que cobramos no mes máis o rateo das pagas extras, a prorrata de pagas extras. Pero, tendo en conta que cando en xuño e en decembro cobramos a paga extraordinaria, non a podemos incluir en eso de o que cobramos no mes, eso de remuneración mensual, porque os 1.200 euros de xuño e os 1.200 euros de decembro, os 1.200 extraordinarios, están metidiños aquí. Están repartidos, eses 2.400 euros están repartidos nas 12 mensualidades. Ao final doulle tantas voltas que non sei se a lío outra vez. En fin, espero que quedara claro o tema, espero.
Se non, preguntádeme outra vez, por favor.